Sí, O Santo de Bella Unión, se titula. Hola. Di así. Alfredo Ríos emigrou a América vestindo pantalón curto. Regresou a Riobó 40 anos máis tarde lucindo traxe cruzado, cabelo branco e sombreiro canotier. Ninguén sabía que se tiña dedicado, pero trabuxera cartos de abondo para restaurar a casa da familia e vivir con certa folgura, sen traballar. Don Alfredo pasou varios anos de vida apracible en Galicia ata que un domingo, na feira de Ponteulla, unha muller con acento de ultramar comenzou a perseguilo, postrándose ante el e suplicándolle a voces que a curase da enfermidade que padecía. Don Alfredo logrou zafarse, ocultándose entre uns postos de roupa e marchou furtivamente mentras a muller quedou tendida entre os tenderetes, desconsolada, asegurando que aquel home era o Santo de Bella Unión, o curandeiro máis célebre do Uruguai, que recibía diariamente decenas de pacientes en Artigas, na fronteira con Brasil, a un día de camiño a cabalo dende Montevideo. Segundo ela, o santo culaba calquera doenza cunha imposición de mans. A noticia viaxou de Ponteulla a Riobó antes que don Alfredo. Para cando apareceu ali, os vecinos xa non o miraban igual. Uns receaban das facultades milagreiras do home do sombreiro branco, pero outros afirmaran que xa sendo neno, Alfredo mexara nunha roseira murcha e a árbole revivira e dera flores fermosísimas. Incluso alguén asegurou que a ama que o leitara quedaranlle os peitos tesos como a cornos ata a súa morte aos 96. Don Alfredo non bebía, pero unha tarde, faldo de non atopar máis miradas reticentes e sinais da cruz, entrou no café e pediu unha botella. Levaba 4 cuncas cando Antón Machuca se lle acercou para falarlle dunha dor en riba dos ollos que non o deixaba dormir. Don Alfredo deixou que explicase e así rematou, deulle un sopapo coa man aberta que estalou na sobremesa con unha ficha de dominó. O Machuca saiu do café incomodado, pero pola mañá o seu enfado mudara en admiración. O golpe curaralle a sinusite. Xa non había dúbidas. Don Alfredo era o Santo de Bella Unión. Os días seguintes, moitos veciños peregrinaron ata a súa casa para pedirlle que os curara, igual que fixera con Machuca. Ao principio, don Alfredo resistiuse, pero logo, vendo que existía, comenzou a repartir sopramocos para non desairalos. Todos marchaban de alí coa cara avermellada polas lavazadas e a satisfacción. A base da práctica, don Alfredo folle collendo o gustiño a cousa e se atrevía a curar o que lle trouxese. Tanto daban hernias, cefaleas ou cólicos de ril. Para todos a mesma receta, mano de santo. Todo gratis, iso sí. E se alguén insistía en pagar, o home convencía co argumento de que alí só cobraba o paciente. A zona do santo aumentou, e a Riobó chegaba xente de Padrón, a Estrada de Santiago, buscando nos sopapos de don Alfredo a curación dos seus males. Incluso dis que un obispo viron allí unha noite reconfortado e coa mexila esquerda a xogo cos botóns da sotana. No outono, cando as gripes, unha morea de xente chegada en autobuses formaba en fileira cada mañá na porta do santo, e don Alfredo arremangado dedicábase a súa tarefa con laboriosidade, facendo descansos cada 20 curacións para sumerxer a man en auga con xeo un par de minutos antes de retornar xubiloso a faena. Durante moitos anos, as bofetadas do santo resoaron a diario no Val do Ulla. Apagáronse con el unha tarde de agosto, pero nin el dos que o coñeceron o esqueceu. Bueno, este é o conto que tiña para vos. Moi ben. Muy bien. A ver. A mí sempre se me vai, ademais, a cousa a tempos así pasados e tal. Estou cun conto tamén dun galego que saiu navegar e quedou nunha isla deserta e caeulle un caixón con uniformes dos nazis e cada vez que pasa un barco para que o rescaten o disparan e anda que non sabe que facer, vai vestido de Comodoro e non sabe que facer para que non lle disparen.